A vaca Marjorie andaba triste como un día sen pan. Que tes, Marge? Cacarexaban as pitas. Non me sinto especial, dicía Marjorie. Non podo montar en bicicleta, nin dar un pichacarneiro como as outras vacas. É que me sinto tan pouco orixinal. Esa noite, as pitas comenzaron a tramar un plan ben enxeñoso. «Cocorococó, cocorococó, cocorococó», murmuraban. A mañá seguinte produciuse unha conmoción descomunal na eira. «Puxen un ovo! Puxen un ovo!», chiaba Marjorie. As outras vacas quedaron apampando. Ningunha delas nunca puxera un ovo. E ata o granxeiro apareceu a todo correr. «Ai, mi madriña!», berraba. «Marjorie puxo un ovo!». A muller do granxeiro chamou ao xornal da vila. As xentes viñan de todas partes. «Estámoslles extremadamente orgullosos de Marjorie», declarou o granxeiro ante a multitude. Agora Marjorie sentíase moito máis especial e as pitas tamén estaban contentas como unhas castañolas. Pero as outras vacas non estaban tan contentas. «Agora, o de andarnos en bicicletas e darnos pinchacarneiros paréceme ordinario. Aquí estáche pasando algo raro, As vacas non poñemos ovos. Son as pitas quen poñen ovos. Pensamos que non fuches ti quen puxo ese ovo», dixéronlle as vacas a Marjorie. «Pensamos que foron as listas das pitas quen o puxeron». Marjorie quedou pasmada. «Probádeo», dixeron as pitas. Polo tanto, quedaron todas esperando a que o ovo chocase. Fitaban un día e máis o outro, como Marjorie sentaba no ovo para mantelo quente. Pero non pasaba nada. Ata que, de súpeto, unha mañán escoitaron un ruído. «Tap, tap, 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 tap. Aquí está!», berrou unha das vacas. Cando Marjorie se puxo de pé, o ovo escachou, rompeu e saíu dando un chimpo un emborullo de plumas pequeno e marrón. «Aí o vedes», dixo unha das vacas asentindo. «Un pito». De súpeto, a minúscula criatura ollou cara arriba para Marjorie. Berrou ben alto. Marjorie sorriu e apertou ben forte o seu pequeno. «Unha vaquiña», dixo, e de seguido chamoulle Daisy. E, colorín colorado, este conto está rematado. Como acabamos de ver, unha forma sinxela e moi económica de contar un conto é a través de títeres. Este recurso adoita ser moi atractivo para os nenos e nenas. En primeiro lugar, empregamos unha cartolina para crear un fondo e diferentes folios de cores para añadir algunhas decoracións, como nubes, herba, un sol, aínda que tamén se pode empregar un fondo dunha cor sólida. A continuación, imprimimos ou debuxamos as diferentes persoaxes que aparecen no conto e cortámolas. Unha vez que temos as imaxes, pegámolas nun pau de presor para que sexa máis sinxelo movelos. Agora só quedaría representar o conto.